A conselleira de Medio Ambiente, Ánxeles Vázquez, anunciou esta mañá durante unha visita ao Parque Dunar de Corrubedo o inminente inicio dos traballos de recuperación da duna. O Departamento Autonómico destinará 380.000 euros procedentes de fondos europeos a frear o avance do bosque de piñeiros que pon en risco a integridade do ecosistema dunar. As actuacións dividiránse en 10 polígonos e prolongaránse durante 20 meses. Divídese esta actuación en 10 polígonos. O primeiro polígono que é pois a saca deses piñeiros, o tratamento dos mesmos e despois monitorizar para ir vendo a zona xa ten os permisos pertinentes e, polo tanto, xa se vai a acometer e suporá, sin dúbida, un antes e un despois nas dunas, pero tamén nos parques. Polo tanto, o mes de abril vai a ser crucial e a actuación vai a ser determinante para seguir conservando, preservando e poñendo en valor os nosos ecosistemas. Vázquez realizou este anuncio no marco das actividades desenvolvidas para conmemorar o Día Mundial da Auga, para o que se desplazou ao Parque Natural de Corrubedo, Lagoas de Carregal e Vixán. Aproveitou ademais para presentar a nova imaxe do programa 7 días, 7 parques, que busca fomentar o turismo de natureza. Puxemos en marcha 7 días, 7 parques para que a xente siga descubrindo esas xoias naturales que temos en Galicia, onde podemos percorrer pois máis de 400 kilómetros que están sinalizados, onde podemos ver as características da flora, da fauna e tamén do territorio en 62 rutas ao longo dos 6 parques naturais que temos en Galicia e o Parque Nacional. Por lo tanto, convidamos a que de aquí ao 30 de setembro a xente se anime a vir, que selle pois nos centros que temos de información, que disfrute do que é a paisaxe en sí, que consuma no territorio e eso sempre ten que ter un agasallo. Así que as 20 primeiras persoas que completen o pasaporte cos selos dos 7 parques poderán disfrutar dunha noite nunha casa de turismo rural ou nun hotel de natureza.